Marina, estamos vendo a túa terraza que é preciosísima, moi coidadiña, pero atopamos estes elementos decorativos que teus non son. Son de la pared de ahí encima. Del edificio do lado. Yo tengo el tejado que me llueve en el salón de arriba de todo. Tengo 4 agujeros. Claro, e vemos que isto, aparte, é un perigo, porque caen directamente na túa terraza estas chapas. Cuando viene viento, ya están aquí. Ya vinieron a arreglar, pero lo que deberían era sacar todo, porque está continuamente cayendo cosas. Roberto, os veciños que colindades coa parte sur deste edificio tamén estades directamente afectados, pero xa non son por chapas que caen, senón polas pombas. Sí, unha plaga de pombas que anidaron na fachada sur. Como podedes ver, reventou todo o pavés polo shock térmico, empezaron a meterse aí e a criar, e, bueno, hai días que hai hasta 200. Toda la porquería aquí. Todo. Claro, e iso todo tedelo que limpar vos, porque ninguén o ven limpar. Nadie. Hombre, que remedio. Non podemos poñer roupa a secar, non podemos poñer nada, porque está todo... Mira, hai pinchos, pero eso non vale de nada. Nesta terraza, por exemplo, que podemos ver. Eu podía usala, pero non podo usar, porque as palomas non podo colgar nada, non podo poñer nada, nin podo facer nada. Está coberto, sí, de excrementos, ovos... Ovos e unha podredumbre. Isto causa enfermedades. Contrataron un fetrero que puxo unhas trampas polo pobo, pero nós, que somos os principales afectados, pois non nos benefician nada. Ao contrario, a población sigue aumentando porque o dono non lle dá acceso ao interior ao fetrero para que poida poñer unha trampa. A zona de onde estás cristaleras hai palomas, hai diferentes animais e caen os trozos dos vidros na alcantarilla, o que provoca atascos. Xa tuvemos atascos de cortar parede, de acumulación de basura. Polo que vemos, dentro tamén tedes problemas. Hai humidade por todo o teu salón. Claro, es que además aquí yo ahora ya no ves que está todo desordenado, porque no puedo traer aquí a nadie con semejante... Ao principio dixéronos que o problema estaría resolto en 3 meses e desto vai en 2 anos. No hai manera de que nos atiendan ni que digan algo así, que venga alguien. Dicen que no es de aquí, que no es de aquí, que no es de aquí, que no es de aquí. Ademais deso, pois, bueno, o propietario faise loco. E ao tratarse dun banco, pois, máis problemático. Por eso pedimos que o Concello que actúe subsidiariamente. 7:51 minutos. Bueno,